Imos facer choiva de cores. Necesitamos aceite, auga, colorantes azul, vermello e amarelo e 2 vasos de cristal. Nun vaso botamos auga e no outro aceite. No vaso do aceite engadimos 2 gotas de cada colorante. E agora remexemos ben todo. Como podedes ver, xa non se diferencian as cores, polo tanto, imos botalo na auga. Pois é verdade. Pois aí teis a choiva de cores. Hoy vamos facer neve de cores. Os materiais son: Un pañal, unha xarra de auga, 4 vasos, 2 colorantes, vermello e azul e un recipiente. Vale, empezamos desmenuzando o pañal. Unha vez listo, botamos a auga nos 4 vasos. Ahora engadimos os colorantes. Tapamos os colorantes. Mezclamos os colorantes e a auga. Despois de mezclar os colorantes, collemos o algodón do pañal e metémolo nestes vasos con auga. Botamos o colorante no algodón. Ahora mezclamos o algodón e o colorante. Botamos a mezcla no papel de periódico. Aquí está a neve de cores. Imos facer volcán de bicarbonato. Materiais: detergente para platos, bicarbonato, vinagre, colorante e a estrutura dun volcán. Nós fixemos a estrutura dun volcán cunha botella de plástico, area, un tubo e un pedazo de fieltro para simular a falda do volcán. Imos engadir colorante, bicarbonato de sodio,
e detergente para platos. Ahora imos mezclar os ingredientes. Agora vertémonos no volcán. Agora engadimos o vinagre. E esta é a reacción química. Imos facer ovos de Pascua. Este experimento consiste en ver se o colorante traspasa o papel e chega hacia a cáscara do ovo. Ingredientes: 4 ovos cocidos, 4 tipos de colorante, bastoncillos, algodón, aceite, gomitas e papel. Agora envolvemos os ovos no papel e atámolos cunha goma. Eres tú. Non era eu. Agora metemos os bastoncillos no colorante e vamos ir facendo manchas aos ovos. Así quedaron os nosos ovos. Agora cortamos a servilleta. E así quedaron os ovos de Pascua. Pero isto non é todo. Agora hai que meter o algodón no aceite e pasalo polo ovo para que brille.
Experimento de sal e xeo. Materiais: sal, xeo, recipiente con auga e la. Botamos os xeos na auga. E coa la poñémola no xeo. E engadimoslle sal. Agora esperamos un minuto máis ou menos. Mira, a la fusionouse co xeo. Polo tanto, a la quedou entre o sal e o xeo.